Visitar o Museo de Pontevedra a través da mirada dun persoeiro do mundo da cultura galega. Ese é o obxectivo que persegue unha vez máis as visitas cruzadas, que neste 2018 se celebrarán no sexto edificio os domingos 8, 15, 22 e 29 de abril. 8 persoas, 2 por día, relacionadas co mundo da cultura, serán os encargados de realizar ditas visitas. Ámbitos do máis variado, que van dende o cinema ata a música, o audiovisual, o mundo da literatura. Eu creo que se busca abranguer o maior número de disciplinas que non sexan estritamente as artísticas, que un pouco a iniciativa que nos marcábamos dende un comezo, en que realmente para ser unha visión diferente a que podía facer calquera artista que puidera desenvolver aquí unha actividade, a súa forma de entender o museu creo que vai ser relevante en cada un dos casos. A filosofía é a mesma. Grupos de 25 persoas, 50 en total, ou ser 2 grupos, e unha visita rápida de media hora con cada un dos protagonistas, seguida do seu tradicional vermú. Esta mañá asistiron 2 deles á rolda de prensa, Fran Castro e Nieves Rodríguez. Un dos grandes retos dende hai ben de décadas dos museos en todo o mundo é estar abertos á cidadanía, ser dinámicos, non ser pétreos, non ser inamovibles e atraer xente con actividades interesantes. Non sei se o que acaba de decir Xosé Leal vamos a ser quen de cumplilo, de superar a edición anterior. Sabemos que a edición anterior foi o nivel de satisfacción de todas as persoas que pasaron por aquí foi moi alto e, polo tanto, para nós, Nieves, é tamén un reto este ano facelo igual de ben. Nieves Rodríguez dixo que toda unha responsabilidade ser a guía dun espazo con tanta arte como o Museo de Pontevedra. O que sí é certo é que é unha responsabilidade ben grande. Fixe moitas cosas na miña vida, traballando, pero de ser guía nun museo nunca. Entón, para min é unha experiencia tamén nova. E iso de ter un grupo de 30 ou 40 persoas pendente da túa visión desas pezas, desas salas, tamén é unha grande responsabilidade. Sei que o vamos pasar ben, porque nestas cousas o máis interesante é xogar, ter unha comunión co público, chegar ca túa mensaxe a ese público en unha verba, comunicar, non? Estas visitas cruzadas serán de balde. SES e Suso Souto serán os encargados de inauguralas o día 8 de abril, seguidos de Iria Piñeiro e David Cortizo o día 15. Nieves Rodríguez e Fran Castro serán os protagonistas o día 22 de abril e, por último, Margarita Ledo e Xacio Baño serán os encargados de realizar estas visitas cruzadas o 29 de abril. Os interesados en inscribirse poderán facelo a partir do luns anterior a cada unha destas visitas no correo electrónico gabinetedidáctico.museo@depo.es.